infeccións por transmisión sexual disparáronse en Galicia nos últimos anos, chegando a contabilizar ata 4 casos de clamidia ao día. Pero a que se debe isto? Utiliza xente preservativos cando manteñen relacións sexuais? Ímolo comprobar. Ti tiveches algunha vez algunha infección? No. Yo no. Vos usades preservativos? Sí. No. Y ahora ya se la ha pasado la época. Pero non mantén relacións sexuais, ou estou usando? A pelo. Se nota mala cosa. Tienes que tener cuidado para dar marcha atrás antes que vomite. Aquí cuánta clase de educación sexual te han dado. Poquita cosa. Uno siempre tiene que protegerse, es obvio. E a ti funcionate ou non? ¿El quién? Sí, supongo. Me he quedado viudo y trabajo menos con eso. Traballas menos, pero traballas. Por la mañana cuando me levanto y me acuerdo de alguna que está bien, me despintona. A tope. Ti que tamaño colles dos preservativos? Tamaño por el que me daban. Una XL. Yo a lo mejor un poco más grande. Ya. Imos comprobar se sabes utilizar o preservativo, vale? Sí, ¿cómo? Te lo pones en la boca y haces así. No puedo porque estoy con mi esposa, ¿sabes? Así lo hago yo. Yo creo que lo estoy haciendo mal, lo estoy haciendo fatal. No puedo. No puedo. Hombre, tienes que tomar solo. Mira, yo lo siento que se lo ponga él. Así. Qué rápido. Ah, mira que ben. Ahora lo usa. Esto es durar y tirar. Hay algunos que los han lavado. Non se lle pode dar a volta como as bragas. Pode perder a efectividade. Un papelito y a la basura. Xa escoitaron, aumentan as infeccións de transmisión sexual, sobre todo entre a xente moza. Teresa Castro, pouca información, pouca protección, pouca parella estable, todo suma. Todo suma, pero dixeste algo moi interesante e aí din algo moi interesante, información. A información é fundamental. E falaba un dos chicos de protexerse. Unha cousa é protexerte a ti mismo e outra é protexer tamén os demais. Entonces, é moi importante os métodos barreira, do que estabades falando, pois dos preservativos, son moi importantes, pero tamén é moi importante a información. Quero decir, se ti tes síntomas, se sabes que tes unha enfermedade e ti avisas, a xente está moi ben, pero non sempre son enfermedades, a veces son infeccións. Asintomáticas. Totalmente asintomáticas. Entonces, é moi importante que ti utilices, te protexas a ti mismo e protexas a outros ou a outras, e entonces utilices métodos barreiras, sobre todo cando non tes unha parella estable, cando tes múltiples parellas. Bueno, que parece que sí que hai unha tendencia, non, sexual a ter relacións con máis persoas, que hai uns anos, digamos, unha vida sexual, non digo máis activa, pero sí máis variada. É importante ter en conta a famosa frase de cando tes relacións íntimas con unha persoa, non é como se estivesas con esa persoa en concreto, senón con esa persoa e todas as súas parellas sexuais anteriores. O mesmo que pasa contigo. Este tipo de infeccións, a veces un dos problemas que hai, como moi ben decías, é que se non das síntomas, ti non sabes que padeces, entonces estás transmitindo. Claro. Si ti tes múltiples parellas, estás transmitindo múltiples personas. Entonces o crecemento é exponencial. Cando cambian os hábitos, cando socialmente pois hai máis relacións e relacións con persoas distintas, aumenta o risco. Sobre todo se non utilizas métodos barreira, que non che dan unha protección ao 100%, pero si che dan unha protección moi importante, sobre todo de algún tipo de infeccións. Está claro que a información nos protexe e sí que é certo que tamén nos dá certo medo, porque recordo moitas campañas nos anos 80, nos anos 90, sobre todo co risco a infectarse por VIH, e a xente, eu penso que era máis consciente, tiñamos máis conciencia e éramos máis precavidos, non? Eu creo que no VIH, cando foi aquel momento, hubo un salto moi importante da xente para protexerse. Por qué? Porque había unha enfermidade moi grave, unha enfermidade que provocaba uns estigmas sociais moi importantes e a xente, hubo un momento que hubo máis protección. Que ocurre? Sigue habendo enfermedades terriblemente graves e sigue habendo enfermedades que poden provocar grandes problemas a longo plazo. A sífilis en fases avanzadas pode afectar, incluso provocar lesións neurolóxicas moi severas. Que se duplicou en Galicia. Sí, en este momento hai un repunte con ela. O virus do papiloma humano que está terriblemente extendido entre a poboación. Temos unha gran ferramenta aí para intentar detelo, que son as vacinas, pero provoca cancros.
En ese caso, habería que vacinarse antes de ter relacións sexuais? Non, en eses casos, en este momento se están vacunando as nenas e as adolescentes e ahora tamén os nenos. Se están vacunando, digamos, prevención. En canto a xente adulta, se recomendan vacinacións dependendo da actividade que ti teñas. Se utilizas prostitución, se recomenda tamén pois, a xente con parellas moi variadas en relacións homosexuais, porque aumenta o risco de padecer determinado tipo de cancros, e despois se está facendo revisión, se está facendo screening de cancro de colo uterino e se está recomendando a aquelas mulleres ou a aquelas persoas, as mulleres que teñen lesións en cervix, a vacinacións cando son positivas ao virus do papiloma humano e as súas parellas tamén se recomenda que se vacinen. Claro, porque precisamente o que dicías, que son asintomáticos, falamos do virus do papiloma humano, poden ser asintomáticos durante moito tempo, e algo que moitas veces non temos en conta, que cando mantemos relacións sexuais con alguén, de algún xeito estamos en contacto con todas as persoas que tiveron relacións sexuais previamente con esa mesma persoa. Claro, mira, se cree que o virus do papiloma humano, das persoas que teñen unha vida sexual activa, máis do 60% poden estar infectadas. Nas mulleres podemos facer a detección. Nos homes a veces non nos sabemos, pero aínda que o efecto máis grave ou máis directamente relacionado co cancro de cervix, de colo uterino, tamén pode provocar lesións escamosas, un tipo de cánceres anales nos homes, ou un tipo de... e nas mulleres, e lesións oncolóxicas, cancros a nivel orofaríngeo. Entonces, é moi importante que esas vacinas son unha ferramenta. Falábamos tamén deses elementos barreira, que todos estamos máis afeitos, o preservativo masculino, o feminino tamén, do que se fala menos, pero que tamén entendo que é igual de efectivo. É que o que falamos normalmente do preservativo como anticonceptivo, pero aparte de ser un anticonceptivo, temos que recordar que fai prevención de ITS, infeccións de transmisión sexual. Entón, se ti mantes unha relación con unha muller de tipo oral genital, se ti non utilizas ningún método barreira, ti podes contagiarte de todas formas. Entonces, non é algo que sea exclusivamente dos homes, non é algo que sea exclusivamente de alguén que ten un aspecto determinado. E que as ITS, esas infeccións, non conocen nin de nivel económico, nin de aspecto de ser estar mellor vestido, nin de estar máis arreglado. Nin para contagiarse precisan penetración. Pode ser pel con pel, mucosa con mucosa. Sí, hai determinadas lesións que se poden producir, por exemplo, nos herpes genitais, donde si ti tes unha ferida aberta e estás en contacto a túa mucosa con esa ferida aberta, ti podes contagiarte do virus do herpes. Entonces... Teresa, por qué cando se trata de algo, mira, témolo por aquí un exemplo, tan económico realmente, ¿no? Tan doado de utilizar, por que segue habendo tanto problema para introducir o preservativo moitas veces nas relacións sexuais da xente? Por que non recorremos a este método, que non digo que sexa 100% efectivo, pero o máis efectivo que existe para contrarrestar eses contagios, ¿no? O 100% en medicina non existe, pero é moi efectivo. A veces é totalmente efectivo para determinadas infeccións e te sorprendes. Eu, durante unha época, estuve traballando no Comité Antisida con xente e a veces, cando manter relacións con xente, te sorprendes do reacia que a xente utilizalo. Pero por qué? Cales son as cousas máis habituais? Tamén pode ser porque se consume moita pornografía, nese consumo non hai precisamente uso de preservativo, non? Entón son prácticas de risco, a xente nova está consumindo prácticas de risco e logo as reproduce na súa vida persoal. Un dos problemas que temos en este momento, que eu creo que hai certa ola de conservadurismo, de que a dificultad para falar de determinados temas é que cando non se falan donde se deben falar, que eu creo que debería ser a saúde debería ser unha asignatura obligatoria, como se dan outras, e dentro da saúde tamén a saúde sexual, afectiva e reproductiva, toda, porque non só é o problema, en este momento falamos de ITS, pero podemos falar de outros problemas a nivel de relacións entre persoas. Un dos problemas que temos é que cando non damos a información adecuada, a veces a xente máis nova ou con menos formación recorre a referentes que non son os adecuados. Donde non debe. Información, que ao fin e ao cabo tamén é prevención, e aquilo de póntelo, pónselo, que saiban que sigue vixente. Moitas grazas, doutora. Gracias, Teresa. Por informarnos. Un aplauso para Teresa.
esta tarde imos coñecer a Carmen e Miguel. Eles teñen 8 fillos, 5 biolóxicos e 3 nenos de acollida. Imos ver os detalles da súa historia e a volta estamos con eles.